Hoxe queremos que todos vostedes se acheguen con nos ata a Biblioteca do Fórum Metropolitano na cidade da Coruña. O motivo desta visita está moi claro. A pasada semana estas instalacións reabriron as súas portas tras 9 meses de intenso traballo para mostrar ao público o que agora é unha biblioteca con material máis moderno, novos equipamentos, mobiliario adaptado, novos servizos e, sobre todo, infinidade de lugares onde reunirse, sentarse ou incluso deitarse. A biblioteca, despois de 14 anos de uso intensivo, porque nestes 14 anos recibimos 4 millóns de visitas, o que precisaba era pois unha posta a punto de renovar todas as instalacións máis básicas da biblioteca, climatización, instalacións de climatización, etc. Pero tamén unha cousa que precisaba era adaptar os propios espazos ás necesidades e os usos que durante todos estes anos foron modificándose en función das demandas da propia cidadanía e dos usuarios que viñan á biblioteca. Nesta biblioteca todos vostedes poderán navegar entre centos de obras, compartir asento cos personaxes de cómic máis famosos, ler libros de chistes ata que non poidan parar de rir, cultivarse cos últimos avances en ciencia, tecnoloxías ou informática, ler infinidade de revistas ou coñecer as últimas noticias de actualidade, grazas aos numerosos xornais que se atopan nesta biblioteca. A día de hoxe, máis de 90.000 persoas son socias. Nos vanse renovando todos os anos, é dicir, que a xente síguese a facer socia das bibliotecas, non? Pero penso que hai unha gran diversidade de idades, que todos os sectores de poboación, os sectores, as franxas de idade están representadas nos socios da biblioteca. Se lles gusta ler, o cinema, a música ou a banda deseñada, este é, sen dúbida, o lugar onde deben acudir. Sí que podemos decir que os cómics teñen, a banda deseñada ten un gran tirón, que na biblioteca o cinema préstase moitísimo, o sea, o tema dos DVDs, etc., e da música tamén, a música quizáis menos neste momento, pero despois hai diversidade, hai xente que é aficionada a un tipo de xénero determinado, pois que lle gusta a novela negra, ou xente que lle gustan as biografías, ou xente que ven á biblioteca fundamentalmente a ler a prensa, non? Entón, hai, digamos, que unha diversidade tamén de intereses, pero se imos aqueles títulos que realmente son os que máis se prestan, pois seguramente serán eses títulos que están promocionados desde outros ámbitos, digamos da sociedade. A Biblioteca do Fórum Metropolitano introduce este ano unha gran novidade, a Bebeteca, unha aula destinada aos máis novos onde os rapaces de entre 1 e 4 anos poderán xogar, divertirse e, sobre todo, escoitar os seus primeiros contos grazas aos centos de libros que se amontonan nestas estanterías con formas e tamaños variados, troquelados, despregables, grandes, pequenos, libros resistentes para levar o vano, a cama ou xogar con eles, para coñecer animais ou as cousas de cada día, para aprender contos tradicionais ou novos, en definitiva, para gozar con eles. O que pretendemos a hora de introducir este espazo diferenciado na biblioteca é tamén xenerar unha serie de programas e actividades dirixidas ás familias para facerlles comprender o papel tan importante que poden desenvolver os adultos no desenvolvemento destos hábitos, non? E como os libros poden entrar e as historias moi temprano na vida dos máis pequenos e as máis pequenas, non? Temos na biblioteca pois libros de tea, libros de plástico que se poden meter no baño, temos libros onde simplemente o que hai que facer é identificar unha imaxe, porque primeiro, digamos que a súa primeira etapa de atención e de percepción é o recoñecemento da propia imaxe, despois aparecen as esceas, as accións, quero decir que en todo a aprendizaxe da propia lectura hai un aprendizaxe previo da lectura dunha imaxe moi sinxela, etc., pero que todo eso é, digamos, o precursor de aprender despois a facer unha liña argumental tamén con un texto. Pero non só os máis pequenos teñen un sitio reservado no fórum. Se vostedes teñen fillos, netos ou irmáns de entre 5 e 14 anos, nesta biblioteca poderán compartir con eles centos de momentos onde a lectura será sen dúbida a principal protagonista. Harry Potter, Teo, as crónicas de Narnia, Tintín, Zipi e Zape, Momo ou a historia interminable mestúranse nesta sala infantil que farás delicias de todos os adolescentes. Facerse socio desta biblioteca é moi sinxelo, tomen nota. A xente que
Pois que, por exemplo, teña unha tarxeta Millennium, simplemente ten que pasar pola biblioteca e activar a propia tarxeta Millennium para utilizar os servizos da biblioteca, e a xente que non ten tarxeta Millennium, pois simplemente cubrir unha solicitude de carné, non é preciso foto nin nada, pasar por aquí e xa se lle fai o carné, que é totalmente gratuito, e todos os servizos da biblioteca son gratuitos para todas as persoas. Aquí a xente non só ven a ler, xogar, descubrir as palabras, as últimas novidades en materia de lectura ou incluso estudar son outras das actividades que se realizan nesta biblioteca. Pues es la primera vez que vengo porque vivo aquí cerquita y me queda mejor que subir hasta el campus. La verdad me quedé bastante impresionada porque tiene mogollón de cosas y se está muy bien. A mí la verdad que me está gustando mucho y pienso venir más a menudo. Pues vengo a estudiar y sobre todo con el portátil. Parece que está bastante bien porque antes no había tantos espacios distintos y yo creo que está mejor que antes. Además, había goteras y bueno, no había tanta luz y está mejor, yo creo que sí, que ha mejorado. A Biblioteca Municipal do Fórum Metropolitano conta nesta nova etapa con numerosas actividades destinadas a maiores e pequenos, contacontos, poesías, merendas con libros ou tardes de cine son só algunhas delas. Temos actividades tamén diversas, entón por unha parte estarían as actividades relacionadas con todo o tema de hábitos de lectura, da literatura, da ficción e tal, entón pois hai clubes de lectura para adultos, varios clubes de lectura que funcionan simultaneamente na biblioteca, tenemos outras actividades dirixidas ao público infantil, como son as merendas con contos, que son actividades familiares, xa para un público, sería o seguinte tramo de idade despois dos que van á biblioteca, non? Serían aquelas actividades dirixidas a familias con nenos entre 3, 4 hasta 7, 8 anos, non? Seguindo en idade, temos o Clube de Ciencia e Investigación, o CCI, que é un clube que a través de